O polígono de Meis independízase do de Barro para poñer en marcha un camiño propio. O Concello xa encargou a redacción dun proxecto diferenciador que ofreza condicións distintas aos do seu veciño. Que ademais de respetar o que é o medio ambiente, pois tamén van a proporcionar uns postos de traballo que supoño que en un par de anos Meis pode ter ben a posibilidade de emplear máis de 100 persoas. E iso o que vai a traer é a posibilidade de que se instalen outras familias no noso concello. Nesta fase inicial do proxecto, as empresas redactoras distribuíron o espazo tendo en conta a existencia da conca dun río. A superficie de preto de 170.000 metros cadrados dividirase en dúas grandes parcelas de 50.000 e 35.000 metros cadrados, que se poderían parcelar nun futuro, pero que nacen pensadas para atraer proxectos industriais singulares. Hacia a industria tecnoalimentaria vai ser un parque que, aparte da resposta a todas as exixencias deste tipo de factorías 4.0, sería tremendamente sensible co entorno no que se ubica. De alguma maneira, as industrias que se van a implantar aquí van ser vanguardistas, rompedoras e van a aportar un diferencial, creemos, a todo o sector industrial galego. O parque contará tamén cun sistema propio de tratamento da auga, cun equipo de drenaxe urbano sostible e reducir a construción da rede viaria. Tamén reservará unha parcela para equipamentos públicos. Todo este sistema lo hemos integrado en una importante zona verde, en la que a su vez se va a integrar un carril bici que va a permitir desarrollar un circuito perimetral de en torno a unos 2 kilómetros, en el que se integrará también una senda peatonal que viene a sustituir a las tradicionales aceras. Todo esto se verá complementado por una parcela de equipamiento público pensada inicialmente con un uso de guardería. O alcalde asegurou que xa hai varias empresas interesadas e pensa iniciar as reunións a vindeira semana. As compañías que decidan instalarse no Parque Empresarial de Meis asumirían tamén o papel de promotoras. O desenrolo urbanístico, que tería un custo aproximado de 4 millóns de euros, iría paralelo ás conversas e compromisos coas empresas. A intención do Concello é poñelo en marcha canto antes.